A ver logo que pasa o seguinte. Moi buenas, doctor Bellino. Que fai, ó? Pa onde vai? Ah, perdón, que non o vi, home. Que tal, home? Que tal? Manda iso. Séntese aí, home, por favor. Che, cuidado. Que fai, home? Perdón. Deixe, te quieto. Vin a silla. Séntese aí, de bajar. Dios mío, pero... Vin a silla. Pero que lle pasa hoxe, home? Entrou usted, carajo, parece un elefante nunha cacharrería. Vexo moi mal. Non, xa Realmente vexo moi mal. Eu non sei que teño. Salín ás 8 da mañá da casa, viña co tractor. Metíme aí pola autopista para tallar algo. Era como se mete tamén contra outro pola autopista. Para tallar, home. Pero pitábamos coches todos, dixe eu, desde que vou ao lugar conóceme todo o mundo. Si, a ser eso. Só que depois... Pensei no eu, para min, Usted pensa moito. Pero depois paroume un guardia civil, moi xeitoso, e díxeme, non ve que ven por dirección prohibida. Eu foi que eu, como ando sempre pola beira e ando de bajar, non pasou nada, pero... Pero, home, Dios, home, que se lle ocurre tamén meterse co tractor na autopista, home. Usted calquera día armar unha desgracia, xa verá. Pero cando sea así, home, diga ao rapaz que o traia, ou chamo taxi, ou como sea, home, pero... O rapaz iban bijo e os taxis cobran, ou pensa que o rejalo. De toda suerte, quedei con guardia bo, moi xeitoso, explicoume o caso, hasta me pideu un autógrafo e todo. Que lle pediu un autógrafo. Moi xeitoso. E logo, usted que é gustamante pode pedir autógrafos. Pois pideume un autógrafo, ten envidia, pideume un autógrafo. No, perdón, Sacou unha libreta, escribeu a dedicatoria a él e díxeme, se fai o favor, fírmame aquí en baixo. Sí. E logo. Moi xeitoso, guardia. Moi xeitoso. Sí. Moi xeitoso, home, moi xeitoso. Va, por Dios, tamén. Bueno, xa se enterará cando lle chega a receta a casa, non se preocupe. Que receta? Logo é médico, guardia. No. Bueno, a ver, logo, voulle fer unhas pruebas logo para da vista. Pois a ver logo como andamos de vista. A ver, porque senón este é un desastre. Sí, no, este é un peligro. Bueno. Dios mío, querido. A ver, logo, aténdame aquí. Que é iso? Que letra é esta? Non sei. A ver, ó. Non sei que letra é. Bueno. Que letra é esta? Non sei. A ver, home. Non sei. A ver agora, home. Estamos a meter nos ollos, carallo. Que letra é esta? Non sei. Bueno, pero estáme dicindo que lle meto o cartel diante dos ollos e non sabe que letra é. Non a ve. No, ver, vexo a Xavi ali atrás, pero non sei... Entonces, por que non mo dixo? Porque non sei que letra é, que eu non sei ler, home. É unha risa. Bueno. É unha risa. Va, por Dios. Pensar que estudiamos todos. Facemos outra cousa. Mire pa min. É feo de carallo. É o carallo. A ver, cantos dedos hai aquí nesta mão? Aí hai 5. Bueno, pero onde hai aquí 5 dedos, home, onde hai 5 dedos? Aí hai 5 dedos, un de cara arriba e 4 de cara abaixo. Eu penso que son parvo. Bueno, señor Risardo, por favor. Que ven pola mala. Mire, eso vaille ser das gafas, Eu que sei. Para min vaille ser das gafas, Se di usted que é usted médico, eu non sei, eu sei que vexo mal. É que non sei. Usted é que oculista vai? Oculista? Sí. Bueno, carallo, bueno. Chaparrachá. As gafas comprellas ao Marroqui un día na feira, hai máis de 20 anos. Oculista. É como vai ver cosas gafas, home, como vai cosas gafas? Hasta ahora vía ben, Déixeme ver as gafas aquí, por favor. Toma Déixeme logo. ver aquí un momentinho, porque... Se é culpa das gafas, non me vai a partir, Que reliquia. Que teña? Que lle pasa? Non me fa moito caso, E logo? Non sei se lle será dos cristales. Que están sucios. No, sí, a suciedade pode ser. Pode ser, pode. Ai, Dios mío, paciencia, bueno. É das gafas, ou? Vamos a ver, voulle fer unha cousa. Voulle dar unhas que teño aquí. Probias. Serán mellor que esas. Probias, a ver, que tal lle van. A ver se ven mellor, porque senón... Non sei. Son fieras de carallo. Pero o caso é que vexa. Que? Dios! Parece que foi Dios. Ve. Home, cuesta xa vexo o público e todo o canto no vía parecían uns sonitos, Dios mío. Eso... xa me daba a mí o corpo, Que bárbaro. Esta é moi boa gafa, Sí. Cuidado, esta gafa é buenísima. Vese ben, Pois estas tiñas aquí porque ainda... Ves Son a semana lixeiras. pasada, deille unhas a unha rapaza. Ese cadra conocia. Que? Ela é así alta, guapa, ela... Como é que se chama, home? Mucha, que ela é de Ardebullo. Ai, a filla da Conexa. Era, por aí. Conozo ben que ainda fun mozo da nai hai tempo, carallo. por mí. Sí, home. Moi boa xente, moi boa rapaza, son unha pila delas. Sí, por cierto. Sí, hombre. Pois, deille unhas desas que... Que ben vexe agora a xente.
Que parece que están contentos. Bueno, entonces, que? Beben cargafas? Moi ben. Bueno, pues, home. Dígame que lle debo que tiño que marchar. Que Ese estamos é o que esperando a tiñamos. muller para cenar e se lle tardo pensa que me pasou algo Xa, sempre. sempre hai detalles. Ela preocupa A ver, moito. vamos a ver. As gafas son algo caras porque... Xa empezamos. No, escoita, home. Ese é cristal de Swarovski, cuidado, Dervaroski. Sí. No ten razón que hervara de carallo. Home, por favor, acabo de dar as gafas e xa me rompe, Son home. boas. Dios, paciencia, Dios. compre, custome. É Dervaroski, Bueno, mire, as gafas son 300, máis a consulta, máis a IVA. Bueno, quedañen 500 euros hoxe. Dios mío, querido, pero que atracador é. A ver, na vista non se escatima. Bueno, voulle pagar porque hoxe vou contento. Home, Que pois agora sí, xa vexo de outra maneira. Eso é importante que me Dá se gusto. den, home. Bueno, mire, contes usted. Moi ben. Que eu marcho que me está esperando a muller. Bueno, home, por vai, tranquilo. Muchísimas gracias, que vou moi Gracias a contento. usted, hombre, veña. Gracias, hombre. Hasta logo. Teña cuidado. ¿Dónde vai? ¡Ey, ey! ¡Dios! ¡La Virgen! ¡Dios, qué trastazo! Señor Lizardo. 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 Ey. Matouse. Señor Lizardo, pero Ay, que que me Vete escarallei arriba. todo, suba, adiós. suba aí. No, no, xa Ay. vi, home, claro. Galloso, galloso. Vou ter que lle cambiar as gafas outra vez. No. Está ben. No, as gafas non, déixeme... Pero verde. Ven por aquí, Veña, Lizardo. Foi o bastón que me enganchou Mangouse, aí, ó. mangouse, O mangouse bastón. moito. Vamos, vamos. Oye, que- leve. No, xa levo ao ambulatorio. Non te Ay, preocupes. que me pasa, Ven aí a un centro médico, levo aí, oye. Está ben. Ay, un Bueno, brazo, Lizardo, un brazo. tranquilo, Claro. Ah, Ay, por Dios, oye, qué disgusto, oye, qué disgusto. No, temos un centro médico aquí Esperemos espectacular. que non fose nada, Espectacular. non? No, me espero que non, pero vai mancado, Espero que vai non, mancado. esperamos, a ver. Bueno, veña, que chegamos a un dos momentos máis agardados da noite,